todos e todas. Continuando coa nosa análise, co noso repaso que estamos a facer das tipoloxías textuais, hoxe traballaremos sobre o texto dialogal. O texto dialogal é o modo máis común de comunicación lingüística. En el interveñen dous ou máis interlocutores que alternan os papéis de emisor e de receptor. É dicir, baséase na escoita do outro e en ir aportando novas intervencións. Para falar do texto dialogal, imos comezar por falar das regras da conversa. A conversa réxese polo principio de cooperación. Nas conversas non debemos aspirar a facer un monólogo no que o destinatario das nosas palabras se limite a escoitarnos. Entón, teremos que axudarnos de determinados mecanismos para que a conversa sexa fluida, é dicir, para que se cumpra ese principio da posibilidade de intercambiar roles, de que poidamos nun momento ser o emisor ou a emisora da mensaxe e, acto seguido, nos transformemos en receptor ou receptora da mensaxe. Para isto temos que procurar que o noso interlocutor ou interlocutora se sinta escoitado e, ademais, para isto apoiarémonos na linguaxe textual. Como temos falado nas aulas, este tipo de xesto leva ao confronto, leva a que o outro sinta que non temos interese nas súas palabras. En cambio, cando abrimos as mans, mostramos as palmas, acompañamos o noso discurso con determinados xestos, estaremos integrando o outro na conversa. E, ademais, tamén na conversa, cando é en directo, axudarémonos de determinadas sinalizacións, de determinados xestos para apoiar as nosas palabras, é dicir, empregaremos a linguaxe xestual. E tamén respectaremos as normas de cortesía se queremos que unha conversa sexa fluida, sexa exitosa. Partiremos dos saúdos, que serán máis informais en situacións distendidas ou con persoas as que coñecemos, e empregaremos saúdos máis formais con persoas descoñecidas. É dicir, se eu chego a unha tenda onde non me coñecen e vou tratar un asunto de determinada importancia, unha tenda ou a calquer outro establecimento do sector servizos, como pode ser unha xestoría, unha inmobiliaria ou un banco, pois posiblemente trate o meu interlocutor de vostede e comece con un "Bos días, como está vostede?". Con un amigo que encontramos na rúa, posiblemente partamos dun saúdo tan simple como "Hola, que tal?". Na conversa, para respectar as normas de cortesía, tampouco buscaremos impoñer ideas, é dicir, daremos opinións. Cando, por exemplo, estamos falando con un profe, ou o profe está falando cun alumno ou con alumna sobre un determinado exame, o normal non é que vayamos a tumba aberta pretendendo decir aquilo que consideramos que é injusto ou que o alumno ou a alumna fixo mal, sino que tentaremos ser didácticos, explicarnos e buscar un punto de apoio para que a conversa vaya fluindo e ambas partes poidamos conseguir os nosos obxectivos. Ofreceremos, tamén como norma de cortesía, en moitos casos, posibilidades de escolla ante propostas. É dicir, que che parece se quedamos mañá? É moito máis áxil, moito máis hábil e vai nos levar a máis posibilidades de acordo que decir, mañá quedamos, aínda que esa expresión poida, en determinados contextos, ter sentido e incluso non verse como agresiva. En unha conversa debemos tamén mostrar interese polas opinións do noso interlocutor, porque un interlocutor ou interlocutora que non sinte que estamos interesados nas súas opinións tenderá a acabar a conversa con maior rapidez. Tamén iremos vendo pouquiño a pouco e relacionado coas características das que iremos falando do texto dialogal os seus diferentes tipos. Entón, lembraremos que unha conversa é un diálogo moitas veces informal que habitualmente ou que na súa grande maioría de casos se produce de maneira espontánea e que tamén habitualmente, ou polo menos así foi até agora
no longo da historia implica a presenza no mesmo espazo físico dos dous interlocutores. Actualmente dispoñemos de medios de comunicación que fan que as nosas conversas non teñan que ser sempre presenciais. Por exemplo, o chat ou o teléfono. Pero, como ben sabedes, o emprego destas tecnoloxías farán variar a nosa maneira de comunicarnos. En canto ás características lingüísticas e formais das conversas, pois moi ben, caracterízanse porque nelas, producíndose nun tempo concreto, temos a posibilidade de réplica. Xa vos dicía antes que as conversas non deben tender a ser un monólogo, debemos ter a posibilidade de réplica, de intercambiar roles, de que unha persoa fale e de que a outra responda. Habitualmente, os textos dialogais tenden a ser textos efémeros. A súa grande maioría son textos efémeros. Pensemos que desde que acordamos pola mañá, nos erguemos e falamos coa nosa familia, cos veciños que encontramos pola rúa, con unha persoa pois nun café, ben porque sexa a persoa que nos atende ou porque está sentada na barra ao noso pé. Chegamos ao instituto, falamos con alumnos, con profesores, saímos, facemos a compra, falamos... Sí, todo iso son conversas. Entón, o normal, o habitual, entendendo normal como habitual, é que as conversas sexan textos efémeros, o que non significa que teñen que ser sempre así, porque, por exemplo, unha entrevista de radio ou televisión pode ser gravada e podemos consultala a posteriori. Os textos dialogais tenden a ser textos abertos, pois, salvo que sexa unha conversa que está representada no teatro ou nunha película, permítennos cambiar de tema, incluso dunha maneira imprevista. Todos e todos sabedes que podedes quedar a tomar un café ou un refresco con un amigo ou con amiga ou con un grupo de amigos ou amigas e podedes comezar falando, non sei, do tráfico que hai habitualmente na vosa vila, pasar a falar dun determinado deporte, despois falar da asignatura de galego ou de matemáticas e finalmente preguntarvos como están as vosas familias. É dicir, podemos ter intención de falar cunha persoa dun determinado asunto, pero durante un texto dialogal, unha conversa nese caso, pódense ir variando as temáticas con moita facilidade. Como digo, os textos dialogais, xa vos lo comentei antes, baséanse nese cambio de roles e na cooperación dos participantes. Temos que telo claro que isto son características lingüísticas e formais dos textos dialogais. E como xa dixemos, como moitas veces se producen en directo ou en que non sexen en directo a partir da fala e non sempre da escrita, nas conversas influirán a entoación e a linguaxe textual. A entoación e a linguaxe textual, por un lado, informan do noso estado de ánimo. Non é o mesmo que eu este falando así que eu este falando así. Entón, iso é parte da comunicación, como xa temos visto noutros momentos ao longo deste curso. E a linguaxe non verbal, onde as palabras se complementan con xestos. Xa falamos disto hai un pouquiño. Ademais, e moitas veces ligado a linguaxe non verbal, nos textos dialogais, é moi fácil, comparado con outras tipoloxías textuais, referenciar o contexto. Podemos ir paseando con alguén pola rúa e dicirlle, ei, mira iso, ou ves aquel coche. Entón, esa linguaxe textual que nos leva a sinalar apóiase en moitos casos no contexto. Cando estamos xuntos ou xuntas no mesmo espazo, é relativamente fácil que apelemos ao contexto para evitar describir realidades que podemos percibir ambas as persoas que estamos na conversa simplemente observándoas. Predominan nas conversas a primeira e a segunda persoa, o que non implica que non haxa a veces terceira persoa. Eu podo conversar con alguén e dicirlle, pois mira, Xosé habitualmente quere xogar ao tenis. Pero, como vedes, habitualmente volvo á primeira persoa. Podo dicir, a min non me gusta, é a ti. Entón, nas conversas pode haber todas as persoas, iso sí,
é habitual que falemos da primeira persoa e da segunda persoa, porque son as que empregamos para referenciar o que pensa ou sinte o emisor ou apelar ao que pensa ou sinte o receptor, aquela persoa que está colaborando con nós no texto dialogal. E habitualmente nas conversas, e isto moi ligado tamén coa linguaxe textual, coa entoación, empréganse interseccións e interrogativas e exclamativas. Por exemplo, interseccións, cando eu digo con iso non estou de acordo. Ese é unha intersección. Ou vexo algo pola rúa e digo, mira aquilo. Entón, con esas pequenas interseccións estamos chamando a atención do interlocutor sobre determinados sentimentos propios ou realidades exteriores. E o uso dos pronomes interrogativos e exclamativos, que introducen preguntas, mostran sorpresas, é dicir, nun texto científico, nun texto académico, pois non é normal que poñamos, por exemplo, admiracións, mostrando as nosas sensacións sobre unha determinada realidade. Se eu estivese escribindo un artigo científico, pois non é habitual que eu diga mirade este descubrimento que acabo de facer. Esta molécula ten un comportamento excepcional. Pero sí, é habitual este tipo de expresividade que nos leva a facer preguntas, a expresar admiración nas conversas e principalmente nas conversas cotidianas e noutro tipo de textos dialogais, como podería ser, por exemplo, unha entrevista ou un debate. E por aquí continuamos. A entrevista e o debate como dous tipos de textos dialogais. Na entrevista procuraremos información do noso interlocutor, é dicir, o xornalista ou a persoa que está facendo unha entrevista de traballo a un aspirante a ese posto de traballo, o que procurará será información sobre aquela persoa coa que dialoga. Tamén o fará, por exemplo, un médico ou médica na súa consulta, no que vai facendo, cando vai facendo unha serie de preguntas á persoa a que se dirixe ao seu paciente para poder diagnosticala. No interrogatorio, que é así, un tipo moi particular, poderíamos decir, de entrevista, o obxectivo é esclarecer uns feitos, é dicir, o interrogatorio é unha entrevista na que o obxectivo é esclarecer uns feitos. Por exemplo, cando un xuíz interroga un testigo. E finalmente temos a enquisa. A enquisa caracterízase fronte á entrevista porque normalmente implica que existan as mesmas preguntas para un grupo amplo de persoas e que esas persoas teñan algunha característica en común, pertencer a un espacio xeográfico, ter a mesma idade ou similares, para que a mostra comparativa das súas respostas nos permita obter unha serie de conclusións. E pasamos finalmente á tipoloxía e á estrutura das conversas. En canto á tipoloxía, os diálogos poden diferenciarse por tres factores principais: o número de participantes, o estilo e a planificación. En canto ao número de participantes, poden ser ou duais, que é o mínimo requerido para que haxa unha conversa, ou grupais. Podemos ter un diálogo entre un grupo amplo de persoas, como decíamos antes, por exemplo, tomando un café, ou incluso no formato dun debate. En canto ao estilo, poden ser formais ou informais. As formais, pois, habitualmente implican unha relación profesional, a relación entre un profesor e os seus estudantes, entre un xefe e os seus empregados, entre un cliente e o dono ou a persoa que atende en calquera negocio. E os informais, pois, todos aqueles dos que xa falamos antes, cando eu manteño un diálogo pois co meu veciño, con un amigo que encontro pola rúa, todos aqueles que non están planificados, que van xurdindo de maneira espontánea e que non están regrados a nivel estrutural por patróns de comportamento, por determinadas formas pechadas
como poderían ser os que dicíamos antes, eses saúdos formais. E en canto á planificación, entón, número de participantes, estilo e planificación. En canto á planificación, os textos dialogais poden ser espontáneos, cando nos encontramos con alguén sin máis e comezamos a falar con el, ou planificados. Dentro dos planificados entrarían os debates, entrarían as entrevistas xornalísticas. Por que? Porque exixen unha preparación previa. Planificado podería ser tamén unha entrevista de traballo, porque a persoa que está facendo unha selección de persoal ten que ter xa unha serie de preguntas definidas que son aquelas que lle van a axudar a avaliar o candidato a ese posto de traballo. En canto á estrutura, aínda que nos diálogos espontáneos poden non aparecer todas as partes, si en certa medida tenden a responder incluso a unha certa estrutura. Entón, os textos dialogais teñen, por un lado, a apertura, a preparación e a orientación, o tema, a conclusión e o peche. A apertura, pois, como dixemos, pode ser desde un saúdo formal ata un simple aceno coa man, desde ese bos días, como se encontra vostede, a ei, ou simplemente, sí, o xesto. Preparación e orientación, pois é cando se anuncia quen é un entrevistado, cando se anuncia o tema xeral dunha entrevista, ou se lle di a un amigo ou amiga de que se quere falar. É dicir, aínda que non sexa a máis formal das conversas, se eu estou tomando un refresco ou quedo para tomar un refresco cun amigo ou con amiga e lle digo: hola, teño que falar contigo seriamente dunha cousa. Non sei que lle pasa a María. Aí, esa primeira parte será a preparación, porque orienta o discurso. O tema será a parte central, onde se desenvolve o conxunto da conversa. E na conclusión, recopilaremos información. A conclusión, habitualmente, é bastante clara nos turnos finais dos debates, nas partes finais das entrevistas, pero recopila información tamén nas conversas da vida real. Por exemplo, imaginade, eu estou falando cun amigo ou cunha amiga de que queremos ir dar un paseo preto da praia. E entón dicimos, pois mira, a min gustaríame ir dar un paseo o sábado, e o outro dime, non, mira, o sábado non podo, o domingo sí que teño tempo. E eu digo, xa, pero mira, o domingo pola mañá vai chover. Entón, e chegamos á conclusión de que quedaremos para pasear o domingo pola tarde. Entón, a conclusión será cando, antes de despedirnos, nos digamos, ei, quedamos o domingo pola tarde, non te esquezas. E, finalmente, o peche. O peche, igual que a apertura, pode ser máis formal ou máis informal, e podería ser, imaginade, formal, cando eu estou facendo unha entrevista na televisión e lle digo ao meu entrevistado, moitas grazas pola súa participación, boa noite. E se estou falando con alguén que encontrei na rúa, o momento en que lle digo, chao, vémonos. Sí? Ambos serían peches, pero máis formal ou máis informal. E, finalmente, para acabarnos coas tipoloxías dos textos dialogais, temos textos dialogais grupais, como poden ser a mesa redonda e o debate. En ambos, hai un conxunto de persoas que van falar dun determinado tema. Cal é a diferenza entre eles? Que na mesa redonda as persoas falan dunha maneira, digamos, máis natural, ou, aínda que non sexa máis natural, sen a necesidade de confrontar as súas ideas. En cambio, nun debate, do que o exemplo máis claro, o debate electoral, as persoas que asisten poden ter unha regulamentación de como se vai desenvolver o diálogo máis pautada e teñen que enfrontar as súas ideas. Defenden cada un ideas distintas. Precisamente ese feito de que defendan ideas contrapostas é o que vai facer que, en moitos casos, neste formato, as regras sexan máis estritas en canto a turnos de intervención, tempo que se pode falar, posibilidade de interrumpir, que noutros formatos colectivos como a mesa redonda. E aínda que non deixa de ser un formato colectivo, para acabar,
temos que establecer unha diferencia na rolda de prensa. Por qué? Porque a rolda de prensa, aínda que sexa colectivo, porque podemos ter unha persoa que fai declaracións, ou dúas incluso, ou máis, e en frente deles unha serie de xornalistas que lles fan preguntas, o intercambio de roles non é similar a dun debate, porque uns serán sempre os que pregunten e os outros o que responden. E por aquí quedamos. Espero que esteades todos e todas moi ben e que teñades moita saúde. Veña, un abrazo, chao.